Ateneo é a última que pecha as actividades que durante toda esta temporada estivemos a facer. E vamos a facer con unha conferencia sobre Urbano Lugrís en Santiago. Supoño que para moitos, por menos para mí, é un aspecto descoñecido porque sempre asociaba, desde o meu punto de vista, a este artista con A Coruña. Va a falarnos del Rubén Ventureira Novo, que é xa coñecido do Ateneo. Fai un ano, no mes de xaneiro do ano pasado, nos deu unha magnífica charla sobre Picasso de neno e, ademais, colaborou con o Ateneo Viaxeiro durante as visitas á exposición de Picasso que tiveron lugar tamén o ano pasado, no ano pasado na Coruña. Rubén Ventureira Novo é máster en xornalismo e xestor cultural. Comiserou as exposicións Picasso Branco no Recordo Azul no Museo de Belas Artes de La Coruña o pasado ano 23 e Urbano Lugrís, Paredes Soñadas, na sede Fundación da Coruña xa no ano 2017, entre outras moitas. En xaneiro deste ano publicou na revista Luces Así era a Capela Sistina de Lugrís, un dos artigos máis importantes sobre a intervención de Urbano Lugrís no desaparecido Sanatorio Álvarez de aquí de Santiago de Compostela. En 2008 recibiu o Premio Pérez Lujín de xornalismo. En este ano de 2024 a Medalla de Ouro da Batalla da Coruña, entre outras distincións. No pasado mes de maio foi nomeado director do xornal O Ideal Galego e, por lo tanto, agora estaba falando de que se abren unhas novas portas de traballo para ele, un novo desafío. Agradecemos moito a Rubén a súa presencia aquí no Ateneo, que culmina as actividades deste ano, e novamente estamos a su dispor para escoitarlo. Moitas gracias. Grazas, boa tarde e grazas pola asistencia, que é magnífica, non? Estaba comentando aquí que isto na Coruña é difícil congregar a tanta xente nunha conferencia, mesmo de Picasso, e mesmo no ano Picasso. Por eso estou moi contento, ademais, para falar de Lugrís, non? Que, como ti decías, está máis, non? Quizá asinado a zona sur de Galicia, non? A Coruña tamén, pero tamén a Vigo, a Malpica, que a Santiago. Pero en Santiago vamos a ver hoxe a pegada que tivo Lugrís, que é importante, non? Empezo con unha... Non me gusta ler, o que pasa que as conferencias prefiro falar, pero neste caso vou lela, non? Cando comeza a relación de Lugrís con Santiago, non? Isto é sorprendente, porque nun texto autobiográfico de 1953 o propio Lugrís di: estudió en Santiago, está falando del, pasó despois a Madrid, pintó decorados de teatro murales. Está dicindo que estudiou en Santiago, lo di él. O que pasa é que non sabemos onde estudiou en Santiago. Hai que pensar que Lugrís, está unha foto de Lugrís nunha expo xa na Coruña anos despois, hai moitísimas lagoas na vida de Lugrís, non? Especialmente no período que vai desde o seu nacemento ata os anos 50, non? Por exemplo, sabemos que estudiou nos anos 20 na Escola de Comercio da Coruña. Sabemos que estudiou tamén na Coruña Magisterio. Sabemos que non estudiou na Escola de Belas Artes da Coruña, entón xa, onde estudiou Picasso e tantos outros, non? Porque agora están digitalizando os expedientes e fun ali expresamente a mirar se estaba do Urbano Lugrís e non está. É raro, porque é un tío que eu pensaba que ia estar ali estudiando algún curso, pois non estudiou, non? E onde estudiou? En Santiago, polo que di aquí, pero non sabemos que estudiou en Santiago. Se hai alguén na sala que sabe algo, que tenga alguna información sobre este particular, pero que para, con Lugrís pasa moito isto, que de repente hai como moitos anos de vacío. Entre que nace e os anos 50 hai moitas lagoas. E logo tamén, en períodos determinados, menos, pero hai, non? Bueno, que sabemos xa da relación de Lugrís con Santiago? Que estudiou aquí. Que estudou? Non sabemos. A primeira noticia da prensa que liga Lugrís con Santiago data do ano 46, publicase precisamente en El Ideal Gallego o 24 de xaneiro e di: en breve empezará a publicarse la revista Obradoiro en Santiago, en la que colaborará Lugrís. Non me consta que logo
Pois, bueno, o mellor se hai a Manolo Gago sabe que a revista Obradoiro se existiu ou non. Sei que Lugrís non colaborou, non me consta que colaborase nesta revista no caso de que existira, non? 2 anos despois, en 1948, La Noche publica unha nota na sección de Santiago e di: el artista y poeta Urbano Lugrís, residente en Vigo, se propone en el mes de julio inaugurar en esta ciudad una curiosa exposición de cuadros de motivos jacobeos. Aquel procede a terminar un poema de versos del mar que llevará un prólogo de tal, libro en el que dedica varias páginas a la romería compostelana en la ofrenda al Santo Apóstol. Es decir, hai unha exposición de Lugrís, teoría en Vigo, sobre cadros con motivos xacobeos, pero tampouco consta logo se se celebra ou non. Isto pasa moi a menudo. O sea, Lugrís constantemente saen noticias de proxectos de exposicións, de cousas que vai facer, que normalmente era el a fonte, e logo non se facían. O sea, vou a facer unha exposición en non sei onde, en Brasil, vou a facer unha exposición, e logo non se facían estas exposicións, non? Pero aí quedan estas referencias. Outras sí que se fixeron, non? E aquí queríamos chegar, imos aquí, nos anos 50, Lugrís comeza a traballar en restaurantes e bares como decorador. Imos chamarlo así, a mí non me gusta isto de decorador. Cando fixemos a exposición na Coruña, na Fundación Paredes Soñadas, claro, realmente o título que eu propoñía era Urbano Lugrís decorador, pero lles parecía que era rebaixar moito o tema, non? Porque, claro, decían, claro, un artista, eu estaba de acordo tamén, non? Finalmente, foi Paredes Soñadas, que foi unha cousa do meu sogro, que un día estaba, veume ali pensando e tal, e me dixo, pois eu titularía isto Paredes Soñadas, e digo, bueno, pois trasladamos a proposta nada menos que a Juan Carlos Escotet, o dono da banca, e dixo, sí, Paredes Soñadas, gústame. Foi determinante, non? Para facer o título da exposición ben realmente dali. Bueno, Paredes Soñadas. Bueno, comeza esa faceta de decorador de Lugrís no ano 54, o sea, nos anos 50, comeza antes realmente, pero as importantes son nos anos 50, e a súa primeira intervención, digamos, destacada é no restaurante Fornos da Coruña, que é o que estamos vendo aquí. Que está de actualidade nos últimos tempos, porque sabedes que isto, o Fornos, bueno, abandonouse, tivo varios propietarios despois, e agora isto está en estado lamentable. Está entrando auga por ali, bueno, hai un expediente para ver se vai facer BIC, seguramente sí, a Xunta anunciou que vai mercar estos murais, a ver se os pode trasladar dai, bueno, é un tema complicado, os quere levar desde onde están ao Museo de Belas Artes da Coruña, non? Isto xa se fixo con moitas obras de Lugrís, mesmo de algunhas daqui de Santiago, e, bueno, están mirando a viabilidade técnica. Costa, obviamente, a Xunta comprou por unha cantidade moi pequena, que costa realmente o traslado, etc., non? A restauración de todas estas pezas. Pois esta é unha intervención importante, pero non en Santiago. Isto, como vedes, é unha vista histórica da Coruña, que facía destas que facía moito Lugrís, igual que ten de Vigo, ten da Coruña, lóxicamente, non? Bueno, que quero dicir isto? Pois estou situando esta actuación no ano 51, non? E logo en Santiago aparece por primeira vez, espera que teño aquí, intervén por primeira vez no ano 54 no restaurante América, non? Que aquí creo que teño a diapositiva mal, porque esta. Espera, perdón, Pois non teño as do Restaurante América, perdón, que foi un erro da tal. Bueno, no Restaurante América fai unha intervención que na noticia non se indica o nome do establecemento, pero creemos que se trata do América, non? Unha noticia que sae na prensa na que se fala deso, non? Habla de Café, Bar e Restaurante América, non? E o poeta Miguel González Garcés deu por desaparecida esta obra, pero realmente sigue esta obra, non? Porque estou falando, cando empezamos a recopilar información sobre este asunto, decía, non, ese mural de Lugrís no Restaurante América desapareceu, non? Logo falei con a Belenda, que é outra artista coruñesa, e me dixo, non, ese está aí, na Rúa do Franco, non? Que é o mural do coñecido e que está aí, non? O que pasa é que había unha certa confusión en torno a isto, non? Ese, no local situado no baixo do número 56 da Rúa do Franco, hai un 100 montaditos, polo menos a última vez que vin por aquí, que eu non tiven tempo de pasar por ali, non? E, bueno, está protegido, ademais, por un metacrilato, quería ensinar, pero non teño aquí a diapositiva, hubo un erro no arquivo,
e non aparecen aquí. Un mural que supoño que os que sodes daqui coñecedes, porque ademais hai accións para intentar protexelo recentemente. Ten ademais a data aí, ano 54, posteriormente este restaurante pasa a chamarse Restaurante Nova Galicia, e con este apelido como é coñecida hoxe a obra de Lugrís, porque cando empecé... Exacto, sí, pero tivo varios nomes, por iso era moi confuso e había xente que pensaba que desaparecera, non? Porque como cambiou a denominación, decían, non, isto de América desapareceu. O propio Miguel González Garcés decía eso, e o certo é que non, que sigue aí, non? Aquí, este mural que ten unha estrutura de marcada horizontalidade moi apropiada para a profusión de elementos narrativos que aparecen en distintas secuencias. Isto di Antón Patiño, non? Naqueles anos xa estaba totalmente definido o universo lugrisiano, non? A obra está segmentada en 8 partes, está ateigada de elementos típicos da súa pintura, como barcos antigos, unha serpe de mar, unha balea, unha arquitectura imposible, que isto era moi de Lugrís tamén, e non podía faltar tampouco a Torre de Hércules, que ten gracia, non? Que planta unha Torre de Hércules tamén aquí en Santiago. Ademais, bueno, ha tomado un debuxo de Castillo que fora reproducido nun libro de Tetamanzi e, bueno, engade hai unha gran columna de fume que bota da parte superior da torre, non? Chámanos a atención a única figura humana da obra, se vades por ali o veredes, que é unha persona, non? Que está pintado casi como a modo como pintaban nas covas prehistóricas, que levanta os brazos nunha paisaxe mariñeira desolada, non? Como pedindo auxilio. Que isto falábamos no seu día con algún outro experto se se trataba dun autorretrato encriptado, non? Criptado por parte de Lugrís, a saber se é así, non? O único certo é que, vendo este mural, un ten a sensación, non, de que Lugrís quiso dotar de mar un pouco a Santiago, non? Era un pouco o fondo da historia. Agora pasamos ao seguinte mural, imos por este lado, que son o do Bar Lugo, non? Que esta intervención sabemos que antes de 1955. Antes de abril do 55, Urbano Lugrís decorou o Bar Lugo na rúa Raíña de Santiago de Compostela, non? Podemos datarlo antes desa data, do 55, por un artigo sin sinatura que aparece publicado en La Noche, non? Donde fala de que hai un Lugrís nese bar, non? Xa non existe tal obra, pero esta intervención mural quedou na memoria do escritor Suso de Toro, que escribiu un artigo no que lembraba que en algunha parte poñía Luar Lugrís e que nel se podían admirar gueiteiros con as servindo viños ou aerostatos cunha pequena barca feita de chatos de viño tinto. Un día, aquel mural foi picado, quen sabe por onde anda, lamentaba o novelista, non? E, afortunadamente, ademais de que queda no recordo no disco duro de Suso de Toro, tamén hai dúas fotografías de Bene que Antón Patiño reproduce no seu libro sobre Lugrís, que son estas dúas, non? Estas fotos en branco e negro que podemos ver aí que eran no Bar Lugo de Santiago, non? Por lo tanto, temos xa dúas intervencións, a do América e o de Bar Lugo. Logo chega unha que esta foi moi curiosa, que no Hotel Compostela, no Bar Restaurante Compostela, non? Isto foi un dos achados que eu fixen no estudio que fixen para Paredes Soñadas, a exposición de 2017 na Fundación da Coruña, porque non había na bibliografía sobre Lugrís nada sobre esta actuación, non? Bueno, que ademais era nun edificio emblemático como o Hotel Compostela na Praza de Galicia, non? En concreto, no restaurante. Que aquí temos pois un anuncio, non, publicitario do hotel nos anos 50. A pista inicial veu dunha noticia que atopei no diario La Noche, no diario santiagués, onde di, o 4 de xuño de 56, está en Compostela el destacado pintor y escritor, nuestro buen amigo don Urbano Lugrís, que recibió el encargo de realizar interesantes pinturas murales en el restaurante Compostela. Sabemos que en apenas un mes o artista remata o traballo, pois a inauguración é o 3 de xullo, non? Estamos falando co 4 de xuño xa a noticia, o 3 de xullo xa se din que se inaugura. Sae a noticia tamén, inauguración de pinturas en el restaurante Compostela. Hoy por la tarde se efectuará la inauguración de las pinturas murales que en los locales del restaurante Compostela ha realizado de manera muy inspirada y con gran técnica, interpretación de motivos jacobeos, el notable artista coruñés Urbano Lugrís. Los miembros del Consejo de Administración del mencionado hotel se reunirán en una cena de confraternidad. Poucos días despois, unha vintena de socios do casino celebran un xantar, la reapertura del bar-restaurante Compostela, que recientemente foi dotado con pinturas de Urbano Lugrís, non? Confirmada claramente a existencia desta intervención, eu falei coa que entón era directora do Hotel Compostela, non sei se hoxe aínda, Isabel Ferreiro,
porque lle dixen, terás un lugrís por aí detrás dunha parede, sabedes algo, tal, me dixo, non descarto que non seu día puides saber algo do Urbano Lugrís no hotel, pero aquí non temos noticia deso. O pintor que si nos consta que fixe obra mural no Hotel Compostela foi Roberto González del Blanco. Conservamos moitas fotografías de estancias do hotel, pero en ninguna aparecen murais. Imagino que estarían no chamado bodegón. E imaginaba ben, porque logo falei con a Belenda, e lle dixen, a Belenda xa estaba moi maior, pero tiña moi boa memoria, e lle dixen, ti en Brasil o gris interveu no Hotel Compostela? E me dixen, home, claro, dice, no bodegón. E dixen, anda, pois mira, era o mesmo que me dixo a outra, non? Entón, pero claro, sí, dixo, na parte de abaixo do hotel, teño aquí as declaracións, nosotros había unha especie de boate, chamábanlle o bodegón. Creo lembrar que esa obra era de temática xacobea. O sea, a Belenda recordaba perfectamente, o que recordaba se correspondía coas noticias non que atopamos no seu día para esta exposición. Claro, era de temática xacobea, sabemos porque o día a noite tamén. Non? De toda a obra de Lugrís que coñecemos, hai unha peza que pola técnica, o tema e por como está marcada, non? Porque, bueno, aquí non me deso marco, pero a peza é tal, sospeitamos que podría ser das que formaron parte do Hotel Compostela. Non? É unha catedral, bueno, a Catedral de Santiago, lógicamente, século XII, vedes aí, na que vemos un peregrino ataviado con bastón, cabaza e sombreiro coa vieira diante da Catedral de Santiago. Non? Esta pode ser que veña dai. Eu, cando falei con a banca para esta exposición, digo, cal é o histórico desta peza? Non sabía moi ben, bueno, mercamos a non sei onde está, bueno, xa marcaran hai tempo, non estaba moi claro, non? Pero pode proceder perfectamente desa decoración. Que pasou con esa decoración? Pois o que pasou con moitas obras de Lugrís, que desapareceu. Ás veces aparecen por aí en casas particulares, ás veces aparecen en subastas, porque unha vez que se desfan esa decoración, pues pode caer en mans particulares, ou o propio dono cambia de dono o hotel, por exemplo, e se leva as pezas para a súa casa. E ti non sabes que foi desas pezas. O curioso é que non hai tampouco fotos, porque estive investigando aquí onde allí con xente en Santiago para ver se había fotos dese bodegón famoso, de esa parte da boate deste hotel, para ver se había fotos de cando se inaugurou ou de despois, ou eu que sei, unha boda ali, algo, non sei, que saíran detrás os murais, nada, non houbo forma. Non? Entón non sabemos en que consistiu, sabemos que fixo unha intervención neste sitio tan importante de Santiago, pero que pintou motivos xacobeos e non sabemos nada máis. Non? Pode corresponderse pois con esta peza. E chegamos entón aquí ao meollo da cuestión, non? Que é o Sanatorio Álvarez. Lugrís dixo no seu día, velaquí a miña capela Sistina. Dixo yo isto a Mariano Tudela, non? Estaba falando do seu quefacer na sede do Instituto de Cultura Hispánica en Madrid, que esta intervención que vemos aquí, non? É unha obra que esta se titula O retablo do descubrimento. É un políptico composto por 13 táboas que colgou no hall da institución. Isto pasou no ano 51, non? É curioso, bueno, logo, se queres, me preguntas, porque me decía, podo preguntar por Franco Lugrís? Digo, podes. Logo, se queres, falamos de Franco Lugrís esta obra, non? Aquí vemos a Lugrís no ano 50. É un felicísimo despois de rematar esta obra. Bueno, isto ten un documental sobre como fixo esta obra, pero bueno, non nos vamos a enrollar. O caso é que no ano 51 el atribúe, o sea, di que esa é a súa capela Sistina, é dicir, a súa obra pola que vai a pasar a historia. Non? Despois rebaixou xa o entusiasmo por este traballo oficial, que, por certo, foi un encargo directo, traballa aí porque é directamente Franco, que fora, o sea, lle chegan as noticias, non Franco, sino que lle chegan as noticias de que na sede dunha institución iberoamericana que había en Coruña, Lugrís fixera unha intervención sensacional, un secretario dunha institución desta, non? Tamén iberoamericana, lle dá a noticia a Franco, lle dá a noticia tamén anda Fraga polo medio, bueno, moita xente polo medio e tal, e acaba facendo esta intervención ali, non? Que era realmente unha intervención oficial nun sitio moi importante. Este sitio o inaugura Franco, no ano 51. Oxe, isto está disgregado ali nunha outra entidade, dependente do Estado español,
do goberno español está nunha biblioteca, non? E non está exposta así como a vemos, senón cada cadro pois posto ali un pouco ao show, non? E falando de capelas, porque aquí, por que saco isto? Polo tema da Capela Sistina, que di esta a miña Capela Sistina, ainda que logo, xa como dicimos, non está moi conforme con isto. Esta é a peza, ben? Bueno, que vedes que é maravilloso isto da exposición da Fundación, que, por certo, isto é moi gracioso porque isto teño que contarlo, non sei se porque nós non sabíamos como realmente concebira Lugrís isto, que orde tiña esta obra, non? Entón, cando fixemos a montaxe na Coruña, na Fundación, puxemos a orde que viña detrás dos cadros. Poñía 1, 2, dixemos, bueno, pois era este, non? Porque non sabíamos cal era. Tiñase sentido, máis ou menos, non? E que pasou? Que logo, unha vez que está montado todo isto, na institución de Madrid, onde teñen, que é decir, onde teñen todos estos cadros, nos din, apareceu esta foto, e dicimos, me cago, pero agora xa estaba montado. Isto, Manolo Gago, que está sonrindo aí na primeira fila, sabe ben que unha vez que está montado unha peza destas características, isto non se move nin pa Dios. O sea, isto é imposible de mover. Claro, eu decía, no, pero se só é cambiar de tal. No. Xa está colocado e non se pode. Entonces quedou a cousa colocada así, pero realmente é como na foto. Bueno, a Capela Sistina de Lugrís, proclamada por el, que realmente logo un pouco cambia esa consideración, non? Capela é esta, que isto é en 1948, o seu bo amigo empresario José María Basó, que, por certo, estive falando outro día con Anxo Lorenzo, díxome que seguramente o ano que ven inaugurase xa, bueno, este ano o ano que ven, inaugurase o novo Museo Lugrís nas instalacións de Masó ali en Bueu, que está sendo unha obra bastante complicada, que fixo tamén traballo mural para ali. Pois isto, o empresario Masó, que antes, que ademais era alcalde de Bueu, lle fai un encargo, que é a Capela dos Santos Reis, que é esta de aquí, non? Esta capela levantouse en un lugar chamado O Valado, nun punto cercano que hubiera outra, tamén dedicada aos Reis Magos, en 1686, que isto é unha cousa moi rara, unha capela dedicada aos Reis Magos. Parece ser, sempre decía Lugrís, que había unha en Alemanha e outra era esta, que non había máis. E aquí é moi curioso, porque unha das intervencións máis curiosas de Lugrís, porque o artista realiza uns planos e deseña ornamentación con motivos mariñeiros, no interior fai un retablo, pero todos estos motivos que vedes por ali os pinta realmente el. Vedes? Estos son debuxos de Lugrís que el fai como se fose un arquitecto o que ten que ir, non? E todos os motivos mariñeiros, bueno, teñen un montón de... apareceron nun fallado que estaban aí desaparecidos todas estos debuxos, non? E logo apareceu tamén, bueno, logo no retablo tiñan estas pezas maravillosas que están en manos de particulares, non se sabe, en teoría isto era da xenta dali de Bueu, porque era unha capela pública, pero logo, bueno, non se sabe onde están estas pezas, que son moi bonitas porque están falando, bueno, o que vedes aí arriba Herodes, estos son os reis, hai magos, non? Chegando aí a Belén. Bueno, é unha cousa moi bonita de Lugrís, pero estas obras están en paradoiro descoñecido a día de hoxe, non? As quisemos recuperar para esta exposición e foi totalmente imposible. Foron a outras na Coruña hai anos, pero non. Bueno, por que estou falando desto? Porque imos a falar do Sanatorio Álvarez e da Capela do Sanatorio Álvarez, que para min é a verdadeira Capela Sistina de Lugrís. O sea, non é o que fixo en Madrid, que veíamos antes o retablo do descubrimento. Esta é unha capela, que é certo que é unha capela, pode ser a súa Capela Sistina, sí, pero, bueno, unha obra que el usa é arquitectónica, non? As pezas de dentro, bueno, pois están ben, pero non acaba de ser unha Capela Sistina, non? Que é unha Capela Sistina? Pois o que fai para mí no Sanatorio Álvarez, non? Que para mí é a súa auténtica Capela Sistina esa, non? Por temática, por soporte, por beleza, non? Xa para min moito mellor coa súa intervención na Capela do Sanatorio Álvarez, non?
Por desgracia, non existe, pero, bueno, hoxe imos intentar reconstruíla brevemente, non? Estas obras foron realizadas en 1956 ou 57, pouco antes, isto me dixo Pitusa Álvarez, filla do fundador do Sanatorio Álvarez, pouco antes da morte do meu pai, que foi en 1959, non? Isto foi unha entrevista que lle fixe no ano 2017, que fui a Vigo a falar con ela, non? Bueno, contoume moitas cousas e, ademais, o máis interesante é que achegou bastantes fotografías, inéditas en boa parte, que nos permiten reconstruir este espazo, esta capela Sistina, non? Para empezar, non imos falar da capela, sino do labor de Lugrís, máis alo da capela, non? Que, por exemplo, Pitusa Álvarez lembraba que no despacho do seu pai, situado na planta baixa, había unha obra que non se extraiu da parede cando se derribou o edificio e, por tanto, foi destruída. E mostraba unha foto da biblioteca na que distinguimos unha clásica ventá xanela lugrisiana con vistas á Torre Berenguela da Catedral Compostelán, que é esta obra que vemos aí. Aquí sabemos en detalle. Esta obra non se sabe tampouco onde está. Ela o que me contou é que no momento do derrubo ela contactou coas autoridades da época dicindo, mira, aquí hai obras de Lugrís, isto costa unha pasta sacalo de aquí, nos queremos levar algunhas, pero al resto, se es quere levar a administración, pois as leva, pero claro, que pague a administración a extracción. Non houve interese, bueno, estas cousas da administración que sempre é complicado, non? Porque a administración sempre ten os seus tempos que non casan moitas veces, non? Cos tempos urxentes da xente, non? E querían, pois, realmente, había que derrubar aquelo e tiña que ser unha cousa inmediata. Eles levaron unha parte desas pezas, outras partes levaron coleccionistas, e isto, en teoría, non se sabe, quedou ali, encastrado e derrubouse co resto demais, ou a última hora alguén, o mellor o levou dali. Non se sabe onde está, non? Bueno, ademais, na sala de espera de doutores, Urbano Lugrís pintou translación do corpo do apóstolo de Santiago. Vedes aí, non? Ao fondo. Esa obra, a Xunta, esta que pasou, esta sí que saiu dali, quedou en mans de particulares, deu moitas voltas, e logo foi adquirida pola Xunta hai pouco, non? Está agora na entrada do Gaiás, non? É unha peza bastante grande, de dimensións de 167 por 216 centímetros, e que pesa 350 kilos. E reúne moitos elementos simbólicos da iconografía cristiá medieval, o que o relaciona temáticamente coa Capela Sistina da cuarta planta. A intervención, isto decía a filla, dice, pero de verdade a intervención grande de Lugrís aí non é isto que fai no despacho, aquí vemos a peza en todo o seu esplendor, non nestas dúas, digamos, estancias, sino que decía que o gordo era na capela, que era unha capela que estaba se atopaba na cuarta planta do sanatorio. Decíame, era pequeniña, recordo que só había sitio para 2 reclinatorios, abríase todos os domingos para que desen misas os franciscanos. Acudían a miña familia, os nosos amigos e os enfermos que querían. Dice, isto é moi interesante, o sanatorio estaba conectado coa nosa casa, que estaba no solar da Beira. Lugrís movíase libremente polos 2 recintos e comía connosco moitas ocasións. Consciente da informalidade do artista coruñés, o seu pai, o pai de Pitusa, pagáballe segundo o traballo e avanzando. Dice, o meu pai sempre decía, este Urbano non fai máis que pedir cartos. Di que para comprar óleos bons, pero se gasta o todo en viño e ademais compra óleos malos. Isto era o que me decía ela, non? Bueno, o que decía, cando a clínica pecha nos anos 80, ela me di, a miña nai ofreceu todas as obras de Lugrís, en concreto, bueno, está falando aquí do Museo do Pobo Galego, non? Que non as quixo porque, claro, había que asumir o custo de extracción das paredes, non? Ademais, ese custo pagou a súa familia, pero non quitamos todas as obras. Quitamos as que máis nos gustaron, algunhas quedaron ali. Bueno, é moi interesante esta intervención porque queda patente a erudición religiosa de Lugrís. Porque nesta capela representa 6 santos ou beatos ligados a Galicia que aparecen en posición frontal sobre un chan asederzado. Bueno, estas obras, das que imos falar agora, son moi interesantes, pois eso, porque son sobre todo pola súa galeguidade. Pero empecemos polo altar, que é este, non? Esta é unha foto extraordinaria que, vamos,
cando a vin que patosou esta pitusa, e foi moi emocionante ver isto. Non? Aí podedes ver o que os decía dos santos, non? Cada un aos lados, uns 3 á dereita, logo falaremos de cada santo en particular, 3 á esquerda. Non? E logo, de frente, podemos ver pois ese frontal extraordinario, está a Catedral de Santiago, bueno, vemos aí un Cristo, e logo vemos o Campus Stelae, non? Que o de arriba. O sea, isto é unha intervención, isto é unha auténtica capela sixtina por parte de Lugrís, extraordinario, non? Bueno, máis elementos, porque interven tamén no altar, non? O conxunto frontal está presidido por Cristo crucificado, que está inspirado en cristos góticos galegos, non? Como que podemos ver, por exemplo, hoxe na Catedral de Ourense. Non? Aquí me decía un experto, Carlos González Guitián, bo amigo meu, que o común sería a representación da Santísima Trinidade, pero Lugrís opta só polo Cristo morto e o Espírito Santo, non? Que aparece en forma de pomba, logo veremos con máis detalle. E a súa esquerda pinta a Santa Verónica, que sostén a Santa Face, non? Que é o lenzo no que quedou impreso o rostro de Cristo durante o Vía Crucis. E á dereita do crucificado vemos a Santiago Maior, que porta un bastón en forma de tau, que é o modo máis frecuente de representarlo desde época medieval. Non? Eleva na súa ropaxe a tradicional concha de peregrino. Ilumina a súa figura a Vía Láctea, o camiño que, como sabedes, debuxado no ceo, conduce os peregrinos ata a súa tumba. Non? E Lugrís pinta unha parte da catedral, lugar de enterramento do apóstolo, coa súa fachada románica orixinal, nunha representación que ten variación respecto á obra que veíamos antes, que ten a banca da catedral que os mostraba, non? A do Hotel Compostela. Bueno, a tradición xacobea da composición reforzase nos laterais do altar coa cruz de Santiago, unha vieira e a estrela Compostela. No sagrario, o alfa e o omega. O omega que, por certo, é unha áncora, non? En primeiro término, presido frontal do altar tradicional, o tradicional Agnus Dei, que é un símbolo moi frecuente nas portadas, claves ou retablos románicos de Galicia. Todo este conxunto do que estou falando desapareceu. Segundo me contou Pitusa no seu día. Esta maravilla, todo desapareceu. Non? Incluído a bóveda, que a bóveda da capela estaba coberta de estrelas simulando o Campus Stelae. Tampouco se conserva. Non? Que podemos ter? Isto, vedes? Mira como unhas fotos en color, tamén que achegou ela, onde se ve esa representación, pois perfecto, todo o que acabo de contar, aquí vedes que está xa en estado de deterioro por ali, pola esquerda. Non? Unha foto tomada desde fora, son fotos así que se ven xa dos anos 80, 70, bueno, unha intervención maravillosa que desgraciadamente desapareceu. Que quedou? Imos por partes. Parede lateral esquerda. Bueno, pero xusto poño a outra, me parece, non? Espera, non. Bueno, si parede lateral esquerda. Temos aí San Pedro de Mezonzo, Santa Mariña e San Rosendo. San Pedro de Mezonzo. Bueno, que pon ali o propio Lugrís. Abad de ante altares e obispo de Santiago de Compostela, non? Bueno, sabedes que San Pedro de Mezonzo veu ao mundo en Curtis como Pedro Martínez, non? Fíxose benedictino. Bueno, é unha figura moi ligada a Santiago e a reconstrucción de moitas igrexas tras a racia de Almanzor en Galicia. Non? Morreu no ano 1003 e Lugrís representa o contraxe de bispo, mitra, e, bueno, porta na súa man esquerda unha cartela coa inscripción Salve Regina Mater, porque se lle atribúe a composición deste cántico. Non? Logo temos a Santa Mariña. Isto é moi curioso, porque falando co Museo de Pontevedra, eu lles pedía esta imaxe, claro, me decían, non, é que non temos a Santa Mariña, e tal. Digo, pero si a tedes aí. Claro, eles a teñen identificada como Santa Tecla. Isto ven porque só se conserva en Pontevedra así de forma parcial, isto que vedes aquí. Pero claro, non se conserva a parte, perdón, donde arriba, aquí, arriba, na foto que me pasou Pitusa, pon Santa Tecla. Sabes? Entón, eles empezaron a... Perdón, pon Santa Mariña. Eles, cando fixo a identificación, cando o Museo de Pontevedra adquiriu a peza, dixeron, esta quen é? Dixeron, Santa Tecla. Pois non, partaba a parte de arriba, isto que vedes aquí arriba, no centro, dese redondel, arriba do redondel, é Santa Tecla.
Perdón, Santa Mariña. O Museo de Pontevedra, exacto, ten como Santa Tecla e tal. Bueno, Urbano escribe así, ademais, xusto encima do círculo, que ese círculo eu lle preguntei, porque dixo que era unha cuestión de ventilación. Non foi gracioso isto, non? Bueno, unha santa do século II, cuxo nacemento uns sitúan en Braga e outros preto de Xinzo de Limia. Sufriu un martirio en Augas Santas, etcétera, etcétera, etcétera. Lugrís representa levando na súa man dereita unha palma como atributo do seu martirio. E coa esquerda suxeita unha igrexa, probablemente unha alusión ao seu santuario. Pero estamos falando, como vedes, sempre de santos ligados a Galicia, o sea, non fai unha capela que non ten unha base, senón que levamos aquí certo orde. Seguimos. San Rosendo, que pon aí Lugrís, obispo de Dumio e de Compostela, prior de San Xoán e de Cabeiro. Este fillo de condes é un dos personaxes cabre do século X en Galicia. Foi bispo de Dumio, que é actual Mondoñedo, fundou varios mosteiros, entre eles o de Celanova, onde se conservan as súas reliquias, o de Cabeiro. Foi o introductor da Reforma Benedictina e foi amigo e contemporáneo de San Pedro de Mezonzo, co que comparte parede. Estaba tamén, pois eso, representado os dous aí na mesma parede do Sanatorio Álvarez. E foi enterrado no mosteiro de Celanova en 1977, canonizado posteriormente, e os seus restos foron exhumados para colocalos nunha urna de plata nun lateral do altar maior. Lugrís representa-o ataviado con vestidura do bispo, con báculo e mitra. Estos son os tres que están na parede lateral esquerda: San Rosendo, Santa Mariña, que non Santa Tecla, e San Pedro de Mezonzo. Logo, na outra parede temos a San Gonzalo, a Santa Trajamunda e a San Telmo. San Gonzalo. Isto foi moi curioso, porque tres destas pezas, estas todas se sabe onde están. Costou traballo, pero atopamos. Están tres no Museo de Pontevedra e outras tres en coleccións particulares. De feito, eu fui a unha casa, por ali non direi onde, porque non se pode, por cuestións dos coleccionistas, por ali polo sur, a buscar un cadro dun pintor coruñés, e non atopei ese cadro, pero sí que ao entrar vin isto e dixen, era a única peza que me faltaba do Sanatorio Álvarez de Compostela que non tiña localizada. E a tiñan ali, pois, nunha casa, xa se digo, pola zona do sur, polo entorno de Vigo, non? Estou vendo que aquí a dereita teñen un retrato de Cary Grant, non? Coa pirata. Bueno, pois este San Gonzalo que fíxome moita ilusión, non? Atopar isto, non? Na porte superior, Lugrís escribe flagelo del furor normando, e obispo de Mondoñedo. A vida de San Gonzalo transcurre no século IX, vinculado á Basílica de San Martín de Mondoñedo, onde está enterrado. O seu principal milagre é o afundimento da frota normanda, que naqueles tempos arrasaba as costas galegas, con talenda que detivo o seu avance levantando unha tempestade no mar desde o Alto da Grela, onde se conserva a súa ermida. En recordo deste milagre, aínda hoxe, celébrase unha romería moi popular na capela do bispo Santo do Alto da Grela. Na obra de Lugrís, San Gonzalo loce indumentaria eclesiástica de bispo con mitra e porta un báculo alegórico que inclúe unha áncora, en alusión á tormenta que provocou para derrotar as tropas inimigas. Nesta liña, enténdese a representación da espada como vencedor dos normandos, unha de cuxas embarcacións arde, como vedes aí, ao fondo da peza. Este mito de San Gonzalo aborda o Lugrís tamén en outras pezas xa que conservan coleccionistas públicos de Galicia. É un mito que traballou, non só neste momento. Logo temos a Santa Trajamunda, que é como abogada de la saúde e rosa de Tambo. Así non la presenta Lugrís. Naceu a finais do século VI no lugar de San Martín, unha parroquia de San Xoán de Poio, e moi nova, en tempos de Ramán II, cando era noviza, no convento de San Martín da Illa de Tambo, tomaron no cativa os musulmáns e levárono a Córdoba. Foi torturada para que renunciase á súa religión, pero ela confirmou a súa fe. Despois foi encarcerada e aos 11 anos, unha véspera de San Juan Bautista, os seus rezos foron atendidos. Os ansios sacaron-na do presidio e levaron-na a Poio. De volta. Aquí, a iconografía de Lugrís non é habitual, pois non se lle adoita representar con hábito e unha palmeira.
A palmeira que é unha alegoría da súa traslación desde a cidade andaluza. Neste caso aparece vestida cunha túnica, levando 3 flores e cun cravo no corazón que quizáis aluda a dor por estar afastada da súa terra. E probablemente o fondo da pintura representa a ría de Pontevedra e a propia illa de Tambo. O sea que seguimos con santos galegos, non tradicionais. E xa por último, aquí está. Temos a San Telmo, que Lugrís pon aí arriba, ancla e farol de mareantes e patrón de Tui, non? O escribe sobre a cabeza deste beato. Non é santo, aínda que se lle rende culto como tal, non? E de feito, de todos os representados nesta capela, todos os santos, é o que ten o culto máis extendido, non? Porque é un culto que alcanza o resto de España, incluído o interior, e a Portugal. É un santo que non é galego, porque naceu en Fromista, Palencia. Eso sí, viviu en Galicia e faleceu en Santiago en 1246. Está enterrado na Catedral de Tui, o sea que un pouco galego tamén é, que non é o galego de orixe, tamén podemos considerar que é un santo tamén moi galego San Telmo. Aquí está representado coa súa iconografía tradicional, que é vestido de dominico e portando un barco e un cirio, que fan alusión aos famosos lumes de San Telmo, que prenden nos 2 barcos que están situados detrás da súa figura. Si vedes aí. Entón, estas son os santos que hai tradicionais galegos que había na capela do Sanatorio Álvarez. Resumindo, Sanatorio Álvarez, unha das pezas, non sabemos que foi dela, da Berenguela, non se sabe onde está. Outra, está no Gaiás, levouse do despacho. A capela en sí, o frontal, desapareceu. A bóveda tamén, que así o que dá menos pena, porque, bueno, ao final era, non era, realmente eran unhas estrelas pintadas sobre azul. Bueno, tampouco é para chorar, xa postos, non? O sea, o bonito sería que se conservase entera, a ver se me entendes, pero xa dá máis mágoa a outro, non? E logo os santos do lado sí que se conservan. 3 no Museo de Pontevedra e logo 3 en coleccións particulares, non? Bueno, isto é un pouco as intervencións de Lugrís en Santiago, que, como vedes, son importantes, non? O sea, hai moito misterio. Hai moito misterio porque que sabemos? Sabemos que aí, o sea, que interviu no Hotel Compostela, pero non sabemos que fixo. Sabemos que estudou en Santiago, pero non sabemos que estudou. Siquera se estudou, porque el decía que sí, a saber. O do Bar Lugo desapareceu, só conservamos que se saiba esas fotos, non? Que saen no libro de Patiño. E logo temos o dos montaditos, non? Que está inteiro. E o do Sanatorio Álvarez, pois está pisirreado. Parte desapareceu e outra parte pois está no Museo de Pontevedra e outra en coleccións particulares, non? E basicamente está a pegada que tivo aquí Urbano Lugrís en Santiago. Agora, se queredes, podo responder algunha pregunta sobre Franco, sobre o que queiras. El Lugrís, sí. Claro. É que estaba preguntando se falei de máis. Sí. No, está bien. Ahora se abre un turno de palabras. Sí. Agora boa pola túa disertación. Gracias. Documentada e moi ben contada. Dúas anécdotas referidas a Lugrís e Compostela. Para iso veño eu aquí. Para que me contedes vos. O mural do Nova Galicia, que días que non se sabía que estivo unha época desaparecido, non estivo desaparecido. Estaba tapado. Pegáronlle unha moqueta azul encima. Estivo durante moito tempo cunha moqueta azul encima. Antonio, o dono do Nova Galicia, un home moi sensible, está moi preocupado pola recuperación do mural. Naquela época, uns estudantes organizaron unha protesta por pisos baratitos, chamaban ademais así a protesta, e queimaron un colchón na portada de San Xerome, onde estaba o rectorado. O fume impregnou a pedra e viñeron uns restauradores de Madrid a limpiar a pedra. Eu acerqueime e conteille que había un mural de Lugrís tapado por unha moqueta e que o dono tiña moito interés en recuperalo. Foron ao Nova Galicia
entonces recomendaron un disolvente e dixeron yo rapaz que estaba traballando ali, eu colaborei algunha vez tamén, que lle inyectara aquel disolvente a moqueta e que fora sacando centímetro a centímetro. O rapaz chamábase Alfonso, estaba cunha fuciñeira, cunha mascarilla, e de vez en cando tiña que deixar de despegalo porque se mareaba. O Bar Lugo. No Bar Lugo... Isto que estabas falando, de que anos estás falando? Vamos a ver, cando está o restaurante... 80 e algo. 80. Dos 80. A década dos... Veña, moi ben. Sí. Sí. Unha plana inteira onde se dá conta do mural, de como se encontra. E logo pero estaba tapado, entón, por esa moqueta. Unha moqueta claro, azul. Era o que se refería, claro, Lugrís cando decía que non sabía, Salvouse. Lugrís, perdón, Garcés cando decía que non sabía se está desaparecido. Salvouse totalmente. Claro. O Bar Azul. No Bar Azul recordo... O Bar Lugo. O Bar Lugo, perdón. O Bar Lugo. O Bar Azul non sei onde. No. O Bar Azul, o Bar ben. Lugo. O Bar Lugo. Eu a xeografía Recordo compostelana, perfectamente os murais. Sí. En 2 tablóns, me parece que eran 4. Pechou o Bar Lugo, e un día topei meu co antigo propietario, señor Maquieira, e dixenlle, Maquieira, que pasou con aqueles murales que tiñas de Lugrís? E díxome textualmente, fixeron un galiñeiro de carallo. Fuxeron? Un galiñeiro de carallo. Sí. Cos murales de Lugrís, Os levaron... o señor Maquieira, propietario do local, fixo un galiñeiro. Pero isto... Sí, dixo a min na raíña. Pero onde? Que? Onde? Hai que localizar. Sabe Dios, morreu Maquieira, morreu... Estou che falando dos anos 60. Pero ten un apelido que podemos localizalo, Maquieira, non? Maquieira. Bueno, eso... No, pero... Hai que entrar en Google, atopar un fillo... Díxome textualmente, fixeron un galiñeiro de carallo. Mira, son estos que lembras aquí? Sí, eu creo que o que decías de o bodegón do Compostela é ese, é o que señalabas. No, pero estos son os de Bar Lugo. Sí. Ah, sí. Estos son do Bar Lugo. E o do bodegón do Compostela. E eu non sei se un de Álvarez, don Manuel, foi a parar á capela do Sanatorio da Esperanza. Na capela do Sanatorio da Esperanza había un mural de Lugrís. Ah, capela do Sanatorio... Bueno, isto está grabándose, porque non teño para anotar. Sí, tranquilo. Va. A ver, máis Na cosas. capela... Vale, no, Na capela do Sanatorio da Esperanza. Tes máis cosas? Non, xa chega. Xa aportou máis que eu. Clarexado. Non. Máis cuestións, máis preguntas, máis intervencións? Non sei se en Santiago, en Compostela, que dices que veu a estudiar, Di él. habería que investigar na Escola de Artes e Oficios, porque posiblemente ali pois poidera seguramente estudiar temas relacionados con a súa... Sí, pero que raro porque en Coruña había outra. Sabes, que non vaia de Coruña, que lle quedaba ao lado de casa, que veña a estudar artes e oficios a Santiago, un pouco raro, porque eran... Non. Pero mellor había algún profesor ou algún... Ponlle o micrófono, senón... Digo que a Sorei foi profesor e alumno tamén no seu momento Na escola. Da Escola de Artes e Oficios e ten un capitel importante precisamente nese hotel onde había unha obra importante de Lugrís. Pode ser interesante, sí, pero é unha pista boa, que o mellor, por calquera cousa, en vez de estudar en Coruña, decide facer... Non pensarán eso porque dis, bueno, se ha de estudar isto, pois non. De ir a Coruña, pois, o sea, de vir aquí, pois non sei, estudiar Dereito ou Medicina, non sei, algo que non houbera en Coruña, pero xusto do que había é raro. Bueno, cando apareceu o mural no Nova Galicia... Sí. Ti fixecha unha reportaxe cando quitaron a moqueta ou cando tiña moqueta? Cando quitaron a moqueta, é un reportaxe unha páxina inteira con foto e además... Pois non atopei ese, non está 83. asinado, que pasa que posiblemente este publicado na edición de Santiago da Voz de Galicia. Porque naquel momento había, bueno, a edición local tiña moito peso e moitas cousas iban para aí. O sea, aparecía un mural de Lugrís e saía na edición de Santiago. Sí, pero unha páxina inteira, de todas formas, a podes conseguir na hemeroteca da Universidade. Vale.
En aquel momento se le dio bastante importancia a ese descubrimento e eu mismo fixen unha enquisa con personas ligadas ao mundo da pintura de Santiago, onde estaba Xulio Maside, estaba Ventura Cores e algún pintor máis que falaban da época de Lugrís en Santiago, porque daquela elos conviviron de alguna maneira con él e eran admiradores da súa obra. Eso está publicado aí, xa che digo, na Voz. Hai que recuperar o que pasa que no verográfico da Voz, claro, non sae eso, porque eu busquei ali... En todo caso, o que sí te podo contar, por temas tamén familiares, é que Lugrís, cada vez que facía un mural en Santiago, pasaba unha longa estancia de 2 e 3 meses en donde a persona que lle encargaba o mural se encargaba da súa alimentación e se encargaba de mantelo aquí, non? O que acontecía é que ele era unha persona que bebía moito, entón iba por determinadas tabernas, e en concreto había 2 sitios onde ele era habitual, o Carburo e el Sisto, na Rúa do Franco, en donde ele non pagaba e nun papel apuntaban o que iba debendo. Cando ele consideraba que a cifra era máis ou menos importante, colgaba ao lado un papel dibuixado e viña alguén, normalmente un médico con nome e apelidos, que compraba as débeda e se levaba o dibuixo. Que interesante, non? Pero está moi ben. Si, é certo, bueno, cando fai o do Sanatorio Álvarez, o que me contou Pitus, a filla de Álvarez, o doutor, era eso precisamente, que vivía con eles e que estaba ali sentando. E logo sí que consta, hai xente que di que Lugrís pintaba un pouco por, así, despendendo un pouco en plan, non, por o viño e pola comida. Isto non é certo, porque tamén se di na Coruña, no Fornos, que ensinaba antes, non, a intervención de tal, non. O sea, polo Fornos e por outras intervencións que fixo na Coruña. Non, pero digo, en concreto, cando lle encargaban unha intervención destas, el cobraba. Logo tamén lle daban a comida e o como se di, de beber tamén, non, e a bebida. Pero cobrou, non? E no Fornos tamén o acordo que chegou era que, aparte de cobrar, ia estar indo ali a comer, que era o mellor restaurante de Coruña, entón, polo que di, eu non o coñecín, e que ia ali, pois, constantemente, non? Que falábamos antes desto, non? Que estivo indo, hasta que un día xa lle dixo tipo, home, xa chegou, non? Pero, bueno, isto contoumo, creo que foi a Belenda, non precisamente, que decía, non, aquelo do Fornos e tal, e claro, dice, eu comía ali con él, sabes, porque onde comemos? No Fornos, entón estaba ali, comía todos os días prácticamente ali, non? Bueno, pero sí que aparte cobraba, non? Era certo que tivo certa sona tamén, pois eso, na súa época era un pintor. De onde sacaba os ingresos? Isto é moi curioso, porque eu falei aí pouco con Quesada, que é o socio máis antigo da Asociación da Prensa da Coruña. Quesada é unha mina porque traballou con Lugrís, traballou en Vida Gallega, na revista, que aínda que saen números que poñen Lugo, Santiago, non sei que, realmente se facían na Coruña. E a facían este Quesada, o editor, outro máis é Lugrís, que Lugrís era o que se encargaba basicamente do tema gráfico, non? E claro, contoume, me preguntaba, como era traballar con Lugrís? Moi curioso, decía, bueno, nos reuníamos, facíamos a planificación do número, decíamos, hoxe vamos a facer este mes un especial de Santiago, ou de Betanzos, ou de Lugo, e tal. Ben, entón, unha vez que se facía eso, se facían as entrevistas oportunas, empezaban a mover de tal. E Lugrís lle decías o tema de que era e o tío ia producindo, non? As pezas que son magníficas nesas, agora Alvarellos fixo reproduccións das capas, non? Das primeiras de alguna de Vida Gallega extraordinarias de Lugrís. E decía, claro, o que pasa é que Lugrís aparecía sempre do día 20 en adiante, non? Sempre era con... O sea, ti os primeiros días decías, mira, o número de tazos cobrabas, dice, non facía nada. E a última hora facía todo. E máis, e dice, non só facía todo, senón que o levaba á imprenta onde se tiraba a revista, e entonces íbamos allí compoñendo as páxinas, e había un problema de unha publicidade ou dun oco que quedaba nunha páxina de repente, e dicías, Urbano, debuxe aí algo e tal. O tío facía aí rapidamente, a ver, canto, aquí non estás que... Facíamos así, o peche, viña o peche, non? E dice, era asombroso a facilidade que tiña para eso, para encher ocos, non? Dice, logo sí, logo lle pagabas e desaparecía ata o seguinte número, non? Que non andabas de tal, andabas perseguindo tal, dicías, bueno, como isto, tal? Bueno, pois vamos a ver.
o día 20 e pico, pero estará Urbano? Sí, hai que confiar en Urbano. Logo dicía, claro, se cobraba moito, dice, se de repente había un número en que facía moitas ilustracións, aí ás veces desaparecía 2 meses. Porque o tío facía o cálculo e dicía, con isto teño para ir tirando, vamos, ata, ¿no? Decía, era así, como outra vez. De feito, se repasas Vida Gallega, ves eso, que de repente aparece Lugrís, moito nun número, desaparece, logo reaparece outra vez. Bueno, é curioso, ¿no? Pero bueno, de que vivía? Pois desto. Este tipo, Vida Gallega deulle moita vidilla. Conseguiu, bueno, con eso, con intervencións como esta de aquí, en Sanatorio Álvarez, con as cosas que facían Vigo, as cosas que facían Coruña, pois foi, bueno, e logo tamén con mecenas, tivo mecenas moi importantes, non? En Vigo tivo tema dos Masó, non? O Sembueu, perdón, logo tivo en Vigo tamén, en relación con Castro Viejo, coa familia cos Patiño. Aquí en Santiago relacionábase eso, pois coa xente que estima en Sanatorio Álvarez, o sea, a xente en Coruña con San Claudio era unha persoa moi importante na Coruña, que seguramente foi o maior coleccionista de Lugrís. Todas esas obras, a procedencia das obras que ten hoxe a banca, a gran maioría eran de San Claudio, que era o principal comprador de Lugrís, que era unha maravilla. Estabas, o sea, na súa casa, isto che comentan os seus fillos, que eu teño relación con eles, dicíase que nos entrábamos na casa, era unha maravilla, pero era todo Lugrís, non? O sea, había 30 ou 40 pezas de Lugrís naquela casa, non? E cando non tiña cartos, pois lle vendía algo. Alguna intervención máis? O estilo pictórico. Espera, el micrófono. No, estilo pictórico, máis ou menos que... Onde se podía encuadrar, máis ou menos? Que estou vendo, pois, ten algunhas reminiscencias de algún... Sí, Patinir, podes falar de moitas cousas. Isto é un tema... O seu cadro favorito era a Anunciación de Frangélico, non? Que lle decían unha vez, si arde o Museo do Prado, nunha conferencia, creo que foi na Coruña, que cadro che levarías? El decía ese, non? Ten moitas referencias, pois, ten... Sabes quen influiu moito na pintura, que isto estábamos pensando hai pouco, falando de tal? Francisco Miguel, o pintor coruñés, que, bueno, que recentemente, bueno, agora están aí co tema, non? A ver se os restos que apareceron en Carballo, que foi fusilado, como sabedes, e tal. Francisco Miguel ten unha influencia bastante importante, non? Digo, porque sempre que se fala de Lugrís, se fala de pintores de fora, pero tamén podemos falar de Francisco Miguel, non? Como unha influencia importante en Lugrís. O importante de todo isto é que un pintor, penso eu, con ese estilo que ten tan particular, mira, cando foi a exposición da Fundación, no 2017, uns amigos chamaron e me dixeron, podes facer unha visita guiada á exposición e tal? E digo eu, sí, tal. Van a vir uns amigos que son cataláns, que veron os anuncios pola rúa e dixeron, que bonito isto, hai unha exposición dun señor que non sei nin como se chama, que poñe ali, pero bueno, é moi bonito e tal, e dixeron, sí, unha de Lugrís, un amigo meu que é o comisario pode facernos unha visita. Fixenlles unha visita, que era unha xente ligada ao tema dos museos en Barcelona. E ao rematar a visita, dixenlle, que vos pareceu? E a resposta foi, si llega a ser catalán, lo tenéis hasta en la sopa. Esa foi a resposta que non sei se fala moi ben de nós, non, Manolo? Pero foi a resposta. Se chega a ser catalán, ustedes hasta na sopa, non? O sea, estaban impresionados, porque dicían, pero como pode ser, o sea, que non se coñeza afora esta figura, non? Bueno, pois, non sei, non sabemos vender as cosas. Tamén, bueno, ainda estamos a tempo. Se non sigue desaparecendo a obra, aínda estamos a tempo. Alguna intervención máis? Bueno, eu non quería rematar sin que faláramos do Azor. Sí. Porque non sei se sabedes que precisamente nesa exposición onde acudiu Franco a inaugurala, preguntoulle a Lugrís de onde era. E Lugrís le son galego, como... E dice, non, eso xa sei, pero de onde? Entón, que lle respostou, sou de Ferrol da súa excelencia, excelencia.
É moi lugrís, xa. E encargou os camarotes do Azor. Os camarotes do Azor están pintados por lugrís. Sí, vamos... Non hai ninguna... Sí, se conservan. Sí, partes, sí. De feito, bueno, estou traballando sobre ese asunto porque creo que xa teño, igual que como Sanatorio Álvarez, pechado todas as pezas que había no Azor de lugrís, non? Cales son e onde están, non? Unha parte delas están na Fundación María José Jove da Coruña. Ten partes desas obras do Azor. Esta anécdota que contas, para ver como é o tema de lugrís, está situada en Madrid, en Malpica e na Coruña. O sea, en 3 sitios. Esta anécdota del Ferrol de su excelencia, non? Con lugrís. Por que en Malpica? Porque el fai unha intervención moi importante en Malpica, na cofradía de pescadores de Malpica, que ainda está ali, ainda que están, bueno, precisan unha restauración as pezas que fixo para ali, e esa intervención inaugura Franco. É unha intervención, ademais, sensacional, esa de lugrís, porque fai tamén mesas, sillas, fai unha lámpara, o sea, é moi interesante ese sentido, non? Porque fai toda, digamos, a decoración completa, non fai só as pezas, non? Para as paredes, sino que intervén tamén no propio mobiliario, non? Isto moi moderno, moi Bauhaus, que fai nesa intervención da cofradía. Que eso atopas, ademais, está no nodo, porque vai, o sea, inauguración, como vai Franco, xa no nodo, xa é Franco ali inaugurando, lugrís non está, lugrís conta a lenda que estaba nunha illa dali de Malpica, dicindo, eu non quero ser, sabe? Estas cousas, o mellor estaba ali detrás e non se ve no nodo, pero bueno, non sabemos como é a cousa. Pero sí que é certo. E sí que é certo que el ten relación con Franco, por qué? Nese primeiro, o sea, no tema de Malpica, no tema de Madrid, o que falábamos antes do retablo do descubrimento, porque eso inaugura Franco tamén, non? Que era Instituto de Cultura Hispánica, exacto, que era como unha especie, non entendo, de precedente do Instituto Cervantes ou parecido, unha cousa dese estilo. E aí inaugura Franco tamén, co cal ten relación ali tamén. E logo a culminación de todo isto é o tema do Azor, que lle encarga pois a decoración do Azor e fai unha serie de pezas que se conservan algunhas na Fundación María José Jove, que lembro agora que teñen que ver co tema do azar e do xogo, non? Bueno, é unha relación curiosa, non? Para alguén que ten unha vida, porque claro, ele está ligado en principio ao tema republicano da Coruña. Estamos falando de que non ten relación con Casares Quiroga, con xente tal. É detido en Madrid, cando vai a Madrid a estudiar. Como? Sí, bueno, o pai tamén, bueno, que vendo galeguismo e todo e tal, pero el vai logo a Madrid detido tamén por subversivo, bueno, estaba ali de alborotador republicano, non? E logo pasa, pois a eso, todos se van. Contaban unha anécdota, creo que isto sai no libro de Patiño, dun encontro del con Díaz Pardo, non? Que dalle como vergoña, que se atopan, pois que Díaz Pardo volta, emigrou, como sabedes, e tal, e unha vez que volta, estaba ali, fai unha exposición na Coruña, e lugrís asoma por ali a cabeza e tal, pero non quería que o vise porque lle daba vergoña, en plan de, todos, non, os fúchedes, non, xa estaba falando de Sebane, etc., non, tema todo da intelectualidade na emigración, eu quedeime aquí, non, e non só que me quedei aquí, sino que fixen o da Malpica, outro tal, e logo do Azor, non? Claro, son esas contradicións de lugrís que, bueno, que había que verse na situación en ese momento, non? E, de feito, Díaz Pardo, pois, con toda a naturalidade, dalle un abrazo e lle di, home, veña, non pasa nada, Urbano, non? Moi ben, alguna cosa máis? Alguna intervención máis? Bueno, pois con isto, como decía ao principio, pechamos as actividades do Ateneo. Recordarlles que a Xunta Directiva está preparando toda a programación do ano que ven, demais do novo flamante presidente Francisco Candela, que seguro que chegará ás metas que chegamos agora. Bon verano para todos e nos vemos a temporada seguinte. Boas noites. Perdón, e como sempre, este é un pequeno agasallo que lle damos aos conferenciantes. Non me das tempo.